Estamos en Sande, a figura do Entroido de Sande é a Bonita. Contanos a súa historia. Bueno, pois, según din os nosos antepasados, a figura da Bonita veu un pouco da época da Guerra das Filipinas, cando iban os mariñeiros e a xente á guerra alá, entonces viñan e unha das cousas que traían con eles era o traxe da Bonita. Tes estos mantos, que son mantos de Manila, que é a capital de Filipinas, empezaron un pouco a facer o traxe acá. O nome da Bonita tamén ven un pouco deso, de que antiguamente aquí salías no Entroido e salías pondo, bueno, que cadraba roupa bella, roupa dos teus avós, roupa que non che servía, e de repente apareceu alguén perfectamente vestido, super elegante, con gravata, entonces non podía menos que chamarselle Bonita, e de aí ven un pouco o nome. Non sei se vos fixastes tamén no traxe que ten falda e ten gravata, que é un pouco a dualidade do masculino, a gravata, e o femenino, que é a falda. Tamén desto decirvos que, como a todo, antiguamente estos o vestían os homes. Os 4 mellores mozos do pueblo vestían o traxe de Bonita, pero a evolución e, de feito, un pouco a recuperación que veu dunha familia de acá foi encabezada tamén nas mulleres. Aí é un pouco a demostración de que hai que evolucionar co tempo e que a muller tamén ten unha figura importante neste Entroido. Ten algunha función a Bonita ou tiña originalmente? Tamén no noso Entroido, unha das cousas que se fan son números, que son pequenas obras de teatro. E a función das Bonitas, co bimbio que levamos nas mans, é manter o orden para que nadie se achegue demasiado e interrumpa, e tamén manter o orden aos feligreses cando saen da misa, un pouco por orden. Lino, que estamos facendo agora? Bueno, estamos vestindo o oso que leva pieles, leva unha cabeza feita de latón. E unhas garras que van nas mans, E as garras, sí, unhas garras de latón tamén, que van nas mãos, que hai que ter cuidado con elas sempre. E despois xa leva unhas cadeas, o oso vai atado con unhas cadeas que o sujeta sempre un cuidador, porque, claro, para que non se bote a xente. É a parte máis salvaxe do Entroido, o oso e a vaca. O oso quizás sea máis, por eso ten que ir sempre dominado por home. De onde ven a figura do oso? A figura do oso, eso xa ven de moi atrás, desde que había Entroido, porque sacábase tamén de aí arriba dun monte e baixábano unha hora puntual do Entroido. Entre varios homes, traíano atao e sacábano pa aí, porque a figura do oso, eu creo que son, entre a vaca e o oso, son os dos personaxes que hai en varios Entroidos. Digamos, por o medo que se tiña e por o oso en concreto. A vaca tamén, porque a vaca era brava, non era unha vaca mansa. Entonces a vaca, cando salía no pueblo, arremetía contra todo o mundo. E daba os pases e a xente escapaba, porque era moi brava, non paraba. E aí temos unha Bonita vestida xa completamente. Entonces vamos a empezar de fora hacia dentro. Leva uns mantós de moito colorido, de aí o nombre da Bonita. Logo leva o gorro, o das plumas, que lle imos quitar. É unha careta. Aí. Logo leva a falda, que é dunha colcha antigua, pola cintura, vai quitando. E isto sería, pois, o principio dunha Bonita. Serían os calzóns e a camisa branca, a corbata roxa, e as polainas roxas e o zapato negro. Os guantes blancos e o vergallo na mau para manter o orden. No principio, cando se empezaron a facer os gorros, pois o que nos dicía a xente era que levaban unhas plumas de polo naturais. Entonces, no momento de facelos, pois dixemos, veña, todo o mundo a matar un polo que o teña e tal, e a facer as plumas. E así foi, fixémolos todos con plumas naturales. O tema de que haxa un gorro blanco non é por nada significativo, senón que nese momento o dono das plumas blancas só tiña pavos. E matou un pavo, dixo, bueno, ser plumas dará igual. A careta é de alambre, é difícil de facer porque hai que pintala aí encima, cada un ten a súa, adaptada a súa cara, adornámola cos flecos por os lados, como ves, é moi cómoda porque permíteche respirar ben, aunque teñas que correr, e vese perfectamente.